Amadeus Grill é o novo recuncho onde poderás gozar das mellores carnes á grella. Suculentas especialidades coa calor dun trato cercano e exquisito, e do noso forno de leña. Pizzas, peixe, churrasco, polos asados e moito máis. Cunha adega única e singular onde saborear a nosa ampla carta de viños. Agardámoste no Amadeus Grill, o novo recuncho para o bo comer en Chantada. Hoxe o Entroido Ribeirao invadiu a Casa da Cultura de Chantada. Foi con motivo da apertura da mostra fotográfica que o colectivo Potiños dedica a esta manifestación do entroido chantadino máis ancestral. Unha escolma de imaxes recollidas nunha viaxe dun grupo de fotógrafos aficionados a Santiago de Arriba durante os seus días máis especiais. Somos aficionados de Carballiño, la asociación tiene más de 30 años y una de nuestras asociadas, Marga, que es de aquí de Chantada, nos dijo que si queríamos conocer el Entroido Ribeirao de Santiago de Arriba, y entonces fuimos este año y la verdad que surgió a raíz de que nos acogieron todos muy bien y nos gustó muchísimo las fotos que hicimos y probamos para hacer una exposición que está dentro del outono fotográfico de este año. 10 fotógrafos e o dobre de imaxes que captaron durante un día de entroido na aldea. Me sorprendió, además me emocionó, me gustó muchísimo lo que es cómo lo viven todo y nos abrieron sus casas para ver desde cómo se visten hasta cuando salen, los oficios, el trabajo que se lleva con los volantes, eso me parece una cosa increíble. Para hacer fotografía espectacular, porque tienen muchísima riqueza cultural, después lo que son los trajes, lo que son todas las cosas que hacen. Nosotros, por ejemplo, vinimos el domingo Corredoiro y también tuvieron una representación teatral, más todo. Aparte, al ser todo desconocido, porque yo, por ejemplo, nunca había venido tampoco, todo te llama la atención. Cada un dos 10 fotógrafos realizou unha selección dun par de instantáneas para chegar a esta colorida mostra. Hoxe imos coñecer da man dos seus autores dúas delas. Es justo cuando ellos salen después de terminarse de vestir en casa y salen ya por el pueblo como anunciando que sale el carnaval, sale a todo el desfile y la exposición ese es el orden cronológico que tiene, de cuando ellos empiezan a vestir en casa y después cuando salen que van anunciando que ya empieza el Entroido Ribeirao por todo Santiago de Arriba para que los vecinos salgan y los acompañen en el entroido. Un pouco o arranque desa festa, desa alegría. Sí, y es lo que más me gustó. Te digo esta fotografía porque nosotros cuando fuimos lo primero que vimos fue cómo se vestían y después de ver cómo se vestían estuvimos viendo cómo Marisé terminaba de preparar lo que era el pucho. Entonces, bueno, a mí me pareció una cosa con un trabajo increíble y después de las horas que le dedican y todo y después el tema del peso con el que tienen que cargar y todo, bueno, y todo el colorido que tiene. Y aquí, por ejemplo, aparte de que me gusta que se vea, porque realmente está cargando con muchísimo peso, que aún está gente trabajando, soltando lo que son las cintas estas y todo, bueno, a mí me gustaba, la verdad. Que o traballo chega hasta o propio momento no que están saindo, Sí, non? Sí, porque eso estaban durante todo o tempo, ostras, traballando e aparte, non sei, a min a imaxe que ten e todo o colorido que ten. O colectivo Amigos do Entroido Ribeirao de Santiago de Arriba continúa a traballar durante todo o ano na promoción desta festa. Hoxe estaban, como non, apoiando esta exposición, que se moverá por outros puntos de Galicia, contribuindo así a difundir esta festa. En Chantada poderemos vela durante todo o mes de setembro. Para nós, sobre todo, un orgullo que unha asociación de fotógrafos como Potiños, en principio, viñera a visitarnos o que é a aldea, e agora, pois, decidirá en primer lugar expoñer aquí en Chantada, expoñer as fotos do Entroido. Para nós é un orgullo, sobre todo. Creo, teño entendido que vai ser unha exposición itinerante, non? Que vai a percorrer outras salas en Galicia, non? Sí, a idea que ten Potiños neste caso, pois, é poderla levar ao longo de Galicia. Entonces, que mellor maneira que estrenala aquí en Chantada pa que os veciños de Chantada pois, vexan pois, o seu traballo e aparte pois, publicitar o que é o Entroido. A novedade que hai é que andamos a contrarreloj a ver se damos xuntado toda a documentación, a ver se tuveramos a suerte que po próximo entroido tuveramos a distinción de interese turístico. Neso andamos loitando día a día.